esplendorosa catedral. Santiago celebra o Día da Ascensión. Composteláns, turistas e peregrinos mestúranse neste día marcado en vermello no calendario dos santiagueses. Carlos Amado, nós estamos no centro da festa, aí tes a Nora detrás. Efectivamente, Marta, trasladámonos ata a terraza do edificio de Correos. Estamos entre a Catedral e a Alameda, en plena zona histórica. Precisamente neste punto, na Alameda Compostela, centrase a esta hora toda a actividade nun día que aquí é tan importante como a celebración do Apóstolo. Os composteláns consideran a Ascensión a súa verdadeira festa, tanto a nivel local como a comarcal. Veñen de toda a zona de influencia de Santiago. Iremos a Noria, que vimos a propósito por eso. Tamén ver e sair cos cabezudos a bailar. E despois é correr por toda a zona bella detrás deles porque van a fume de carozo. O programa festivo é un clásico. Barracas, campeonatos de chave, verbenas, desfile de cabezudos, concertos... Casi todo isto discorre entre a zona bella e a Alameda e fai que por uns días na turística Compostela haxa máis ambiente local ca visitante. É unha tradición de salir o mércores a tomar o pulpo, ir ás barracas. Entonces, nese sentido, sí, pa xente de Santiago. Veñen familias, traen os nenos, van a Noria, van pola Alameda e logo comen aquí. En tempos as barracas compartían espazo con outro dos eventos sinalados deste Día Grande da Ascensión, a Feira Cabalar. Eu veño á Feira da Ascensión cando era no Paseo da Ferradura. Teño fotos con meu pai, vendendo aparellos para cabalos, monturas e cousas desas. É unha feira das millores, unha feira anual das millores de España. Hemos traído esta yegua mansa montada con 8 años, una yegua preciosa. Y nada, aquí la estamos preparando un poquito, haciéndole unas trenzas y eso. Y para montar y para disfrutar. Oye, que sale un cliente, pues la vendemos, claro que sí. Desde 1971, tanto a feira como as exhibicións de doma celebranse no mercado de Gando, pero seguen sendo un dos emblemas da festa.